Ramón Otero Pedrallo foi unha figura tan monumental como extraordinaria, non? Dentro do galeguismo e dentro da historia da Galiza do pasado século XX. Foi unha figura absolutamente monumental pola súa produción como intelectual, como escritor e a súa vez tamén polo feito de vincularse e comprometerse políticamente co proxecto de construción nacional que no primeiro terzo do pasado século XX se desenvolveu arredor fundamentalmente das Irmandades da Fala e logo do Partido Galeguista. E, entre tanto, Otero Pedrallo tivo tempo para crear, en coincidencia coa proclamación da Segunda República, o Partido Nacionalista Republicán Ourensán, a partir do cal foi elexido ni máis ni menos que deputado en xuño de 1931 diante das Cortes Constituintes até decembro de 1933. Aquel Otero, o republicano, é o mesmo que presidirá no final do tempo republicano o Seminario de Estudos Galegos, mas será tamén o intelectual comprometido co país que mesmo na clandestinidade colaborará co Partido Galeguista entre o 39 e o ano aproximadamente 48-49 e o que presidirá, por exemplo, Galaxia a partir de 1950 ou dará lugar a obras tan senlleiras nese período en plena ditadura franquista como o Libro dos Amigos no ano 53, no? Ou xa por último abrazará un Castelao casi xa desafiuzado desgraciadamente en 1947 en pleno exilio, no? En Bos Aires. Otero Pedrallo foi, en definitiva, un home comprometido íntimamente co país, tanto como literato, como intelectual, como políticamente, mesmo como deputado, ¿no? E nese sentido compre destacar como en pleno franquismo, mayoritariamente nos actos públicos, falou mesmo en lingua galega, defendendo nese sentido a identidade e a cultura do propio país.